Ás portas do cemiterio de San Xoán de Poio, e na véspera do Día de Todos os Santos, o Partido Popular recuperou a polémica que no seu día xerou a proposta de ordenanza para o camposanto municipal impulsada dende o Concello. Que ese reglamento era perigoso e que poñía en perigo o que eran as propiedades desas persoas que fai moitos anos que compraron aquí esas parcelas, que construíron eses nichos e que se rexeitaron ese reglamento. Nos o temos claro que eso nunca se vai a facer mentras nos teñamos responsabilidades. No Pleno Municipal de outubro de 2015, os veciños paralizaron a aprobación do regulamento impulsado polo bipartito. Luciano Sobral comprometeuse entón a convocatoria dun pleno extraordinario en fin de semana para rexeitar a aplicación desta ordenanza. Vemos que eso non se cumpliu. Pasaron 3 anos, eso sigue igual, estamos a expensas do que poida suceder. Si facemos memoria e si facemos unha reflexión sobre o problema, hai que recordar que isto saliu un mes despois das eleccións. Esperemos que eso non sea a intención, esperemos que a intención non sea volver a deixar pasar as próximas eleccións municipais e despois, un mes despois, sacar esa problemática dese reglamento que rechazou de forma unánime toda a parroquia de San Xoán. Outra cuestión pendente é a ampliación do Camposanto. O Concello conta cun terreo anexo, pero onte a partida orzamentaria destinada a este fin foi anulada polo bipartito. Se mentiu aquelas persoas que fai 3 anos nun pleno está recollido nun acta que se comprometía a que iban a paralizar ese reglamento, e lle mentiu tamén aquelas persoas que siguen esperando para poder poder enterrar os seus seres queridos na parroquia de San Xoán, porque a día de hoxe siguen sin emplazamiento, e onte vimos claramente, como decían, que se facía unha modificación de crédito cos cartos que era para o cierre do que era da ampliación do cemiterio, porque reconocían que facía falta un plan especial e que nesta legislatura tampouco se iba a facer. Para os populares, esta é unha mostra de que a súa formación é a única que garante a defensa dos dereitos dos propietarios, e aseguraron que permanecerán vixilantes ante calquera intento do Executivo local de aprobar o regulamento do cemiterio municipal.